É unha manifestación de algo que se dá en entornos urbanos, que creceu en entornos urbanos por algo que é moi intrínseco á cidade e as cousas que pasan na cidade. El graffiti me llama mucho la atención porque está en cualquier parte y lo puede ver todo el mundo. No está en un museo, no está en una tienda, no está en una habitación, está en la vía pública y todo el mundo lo puede ver, lo puede disfrutar y puede opinar, está en la vida de la gente. O Albergue Xuvenil de Gandarío acolleu a final da modalidade de grafiti do programa Xuventude Crea 2017, que contou ca presenza da Directora Xeral de Xuventude e Voluntariado da Xunta, Cecilia Vázquez. Para a Xunta de Galicia é unha honra poder seguir mantendo este certame Xuventude Crea, que pensamos que chega a ser pois o certame que conxuga a maior expresión artística e creativa da mocidade galega. E neste caso, pois nunha disciplina como o grafiti, que é minoritario de alguna forma, pois con máis motivo queremos impulsalo, porque pois todos estos anos nos que o Xuventude Crea foi evolucionando, pois podemos ver como moitos mozos e mozas que saíron premiados e participantes neste certame agora están vivindo en exclusiva do grafiti. E que o certame galego de creadores novos, que xa cumpre 11 anos de vida, ten como obxectivo promocionar e descubrir o talento na mocidade en distintas disciplinas. Ao longo deste mes desenvolveránse as finais de todas as modalidades. No caso de Gandarío, centrouse no grafiti, no que participaron 8 mozos e mozas que realizaron en directo os seus proxectos finais. Un sorriso, asinado por Iria Fafián, Nada, de Culleredo, Letras, debuxado por Jex, Víctor Indio del Río da Coruña, ou Encaixado, obra de Miguel Aurelio, alias Joni de Baiona. Tamén puidemos ver o grafiti Entre realidade e fantasía de Arp, Aldara Rodríguez Patiño da Coruña, a obra de Bublegón, Tirso Juan Paz de Lugo, titulada Grafiti a Feira, ou o debuxo titulado Medusa de Silco, Marcos Lamas da Coruña. Por último, desfrutamos das obras de Enrique Facal de Abegondo, alias Zaca, titulada Confuso e Paranoico, e o grafiti Verde Luz asinado por Primo A, Brais Rodríguez Trigo da Coruña. O primeiro premio foi precisamente Primo A, que recibirá 3.000 euros. No segundo posto quedou o debuxo Entre realidade e fantasía cunha contía de 1.500 euros, mentres que o terceiro posto foi para a obra Encaixado. Houbo dous premios de honra para os traballos Un sorriso e Letras. Hacía tiempo que solo pintaba cosas así un poco dentro de mi estilo de graffiti e ilustración y me apetecía pintar algo fotográfico interpretado a mi estilo. Entonces, pues decidí hacer un retrato y me gusta mucho trabajar la piel y vamos, lo que viene siendo la tercera edad. Me gustaba el skate y entonces conocí a un amigo y un día en su casa estábamos allí hablando y tal, y llegó su hermano y me enseñó un libro de dibujos y eran eso, todo letras y grafitis, y entonces me flipó y desde esas pues poco a poco hasta ahora. La obra la hice porque siempre suelo pintar animales, me gustan las obras que tienen un toque infantil y esta decidí hacerla, bueno, me gusta mucho meterle color, por eso se ven tantas plantitas de colores y todo eso, y la hice como un medio camino entre la ilustración, porque toda la zona de abajo se ve como más ilustrativa, y luego intento que lo que es la tortuga, el personaje principal, sea un poco más realista, ¿no? Para que haya un poco esa diferencia y te llame más la atención el animal principal. Pues nada, lo que intenté hacer pues es eso, un poco que se vea el graffiti, lo que me gusta a mí que son las letras, el color y los brillos, Y lo he intentado, pues eso, integrar en un paisaje, en este caso que es una selva, por el color, el verde.